anos, son de Negreira, do Instituto Xurema Magariños, veñen vos dicir as miñas aficións, que é o fornite, o fútbol, máis andar en cabalos. Aquí a situación do Covid que é un pouco fastidiosa, porque o instituto, parece unha cárcel, mellor dito, porque tens que estar sempre nas distancias que tens que estar, botar gel, facer mil cousas que, para un instituto é un pouco raro, sabes? Gustaríame saber como é a situación do Covid. Escoitei-vos nun vídeo que a vosa comida tradicional, por dicirlo así, é o arroz blanco con polo e ensalada, e o noso ven sendo o pulpo, o churrasco e o caldo. E aquí a bebida máis típica, por dicir así, ven sendo o viño. Gustaríame saber cal é a bebida lá que máis tomades vos, nada máis.